Boas noites, como xa lles avanzamos onte, o principal imputado da operación Pokémon, o ex edil Francisco Fernández Liñares, é agora acusado dun novo delito, o pago con diñeiro en negro de determinados traballos nas súas fincas. A maioría deses traballos foron talas, desbroces, plantacións e outras labores de mantemento das súas propiedades, todos pagados con diñeiro en negro, polo que, segundo publica hoxe El Progreso, a xuiza Pilar de Lara decidiu volver a chamalo a declarar como imputado. A Policía Nacional detivo a un home de 39 anos e veciño de León acusado de estafar a persoas maiores. O delincuente buscaba a persoas de avanzada idade que viviran soas e coa súa capacidade mental mermada para enganalas e venderlles obxectos que non precisaban por contías moi elevadas. Durante un ano estafoulle arredor de 80.000 euros a unha anciá lucense de 85 anos. Tamén estafou alo menos a outros dous anciáns de León e a Coruña. A súa detención foi posible grazas a que os empregados da oficina de Abanca ubicado en Santo Domingo deron a voz de alarma ao desconfiar de que a anciá lucense retirara tantos cartos no último mes. A crise económica e a reducción das axudas da Xunta de Galicia fixeron que o Pazo de Feiras e Congresos tivera que reducir o seu presuposto en máis dun 40% dende o 2009. Tamén reduciu o número de traballadores en máis dun 60%. A pesar deses recortes, segundo publica hoxe El Progreso, a ocupación do recinto foi en aumento e o ano pasado acolleu 17 grandes certames e mantivo a actividade 303 días dos 365 do ano. O presuposto deste ano 2015 está no aire á espera de que o Goberno Autonómico, patrono da Fundación, desvele a súa aportación. Unha aportación que o ano pasado reduciu á metade, co cal non chega nin para pagar as facturas eléctricas. A Deputación deixou sen gastar no 2014 5,8 millóns de euros en materia de emprego. Así o dixo hoxe a voceira do Partido Popular na Deputación de Lugo. Elena Candia afirmou que o Goberno provincial atrasou o diñeiro destinado a esta materia para facelo en ano electoral. Dende o Grupo Provincial do Partido Popular exixen desculpas aos parados da provincia e responsabilidades ao Goberno provincial. O obxecto desta convocatoria era compartir con vos os análisis de decretos de presidencia de xaneiro deste ano 2015, en donde se reparten remanentes de tesorería, é dicir, diñeiro que tiña sen gastar esta institución para o ano 2015. Concretamente, supera a cantidade de 23 millóns de euros. É unha cantidade importante porque nun momento de crise económica en donde as administracións, e unha administración como a Deputación Provincial é clave para o desenrolo dos pequenos concellos, pois que teña ocioso unha cantidade de diñeiro tan importante, pois, sen dúbida, é un indicativo dunha mala xestión. Pero o que nos parece todavía moito máis preocupante é que deses 23 millóns, 5,8 son de partidas pertencentes a emprego, a plans de emprego. No momento económico que nos toca vivir e cas tasas de paro que ten esta provincia, non se explica que esteñan sin gastar cantidades de diñeiro desa dimensión para ese fin. Só podríamos xustificar unha cantidade dese nivel se estivéramos nun momento de pleno emprego, que desgraciadamente non é o caso. O que exiximos, en primer lugar, é que se lle pida disculpas aos parados da nosa provincia. Insisto, son 5,8 millóns de euros. En segundo lugar, que se pidan responsabilidades a un equipo de goberno que, tendo diñeiro, non é quen de rematar a súa execución total no exercicio contable para o que estaba orzamentado. En tercer lugar, de feito, nos pasados días encontramos máis casos así, pedímoslle, e aquí xa quizá con máis contundencia exixímoslle, que deixe de empregar o diñeiro que se ten que destinar a loitar contra o desemprego para intentar comprar vontades políticas cando coinciden con comicios electorales. Ata aquí a información de hoxe, pero deixámonos simplemente uns minutiños para irnos á publicidade e voltamos para ofrecerlles toda a información deportiva. Deixámonos agora coa exposición Acuarelas, que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas. Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións, polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Ribeira Sacra Breogán afronta esta semana unha nova final e, de novo, a enfermería está chea. Algo ao que semella acostumarse Lisardo Gómez, pero que non lle gusta nada. Había varias visitas al médico, entre ellas Kevin, un golpe en un dedo, Sergio y Dani. Dani lleva toda la semana parado y a ver, porque tiene ahí unas molestias y a ver qué nos dicen. Ayer fue a hacer pruebas y a ver qué le dicen ahora. Pero bueno, habrá que esperar, como en todo. Bueno, es un poco incertidumbre, como todas las semanas, una más, total. Nada, no sabe quién va a jugar, no sabe quién va a entrenar hoy, es un poco toda una incertidumbre. Hemos estado trabajando situaciones de 5 por 0 con Ares de base, con Yorca también, incluso con, bueno, quintetos atípicos, porque ahora mismo es una incógnita todo. A ver si hoy por la tarde, pues, sabemos algo después de las consultas de la mañana, pero posiblemente muchos o algunos no sabremos justamente hasta el partido, pues, si llegan, si están en condiciones. Con lo cual, pues, hay que probar cosas porque el equipo rival, pues, obviamente, pues, también tendrá cosas preparadas y nosotros no podemos afrontar los problemas, pues, bueno, tenemos que ir un poco anticipándonos a lo que nos pueda surgir, a los problemas que tengamos en el partido para no sorprendernos con quintetos raros ni cosas de estas, o sea, por lo menos tenerlo claro. Es un partido, otra final para nosotros, si queremos seguir arriba de todo tenemos que ganar, y más en nuestra casa. Creo que estamos deseando todos que llegue la semana que viene para reposar, parar, jugar los que están tocados, para liberarnos incluso psicológicamente, porque no está siendo fácil, tantos problemas, pero obviamente tenemos un partido que es, pues, a día de hoy, pues, el más importante del año posiblemente. O Durán Maquinaria Ensino afronta este sábado un encontro case trascendental coa visita do Arxil. Se gañan as lucenses, deixarían case asegurada a súa presenza na fase de ascenso. Yo creo que ahora mismo sí, ya hay que empezar a decir que si lo normal es que si nosotros ganamos este partido, pues en un 80% estemos en la fase, ¿no? Hombre, nunca se puede decir. Fijo, porque, bueno, aún no hace tanto Badajoz, quedaban 6 jornadas, iba de líder, pidió la fase y perdió las últimas 6 jornadas y quedó fuera de la fase, ¿no? O sea, estas cosas pueden pasar. Está claro que nosotros estamos muy cerca del objetivo y más si somos capaces de ganar la Arsila aquí, ¿no? Yo creo que es importante. Para nosotros tiene que ser aparte de que yo creo que el equipo tiene que acabar o primera o segunda por méritos propios y por el trabajo que lleva haciendo, sería injusto, ¿no?, que ahora bajáramos más posiciones, yo creo, vamos. Entonces, para mí sería injusto, pero si no lo merecemos, desde luego bajaremos. Entonces yo creo que nuestro reto tiene que ser seguir trabajando igual en el día a día e intentar, pues, sacar este partido adelante, porque yo creo que merecemos, pues, ocupar esa primera o esa segunda posición, que al final son las que hemos estado el 90% de la liga, ¿no? Y aparte yo creo que sí, ya hablando un poco de cara a una vez que logremos esa clasificación para la fase, yo creo que el primero, segundo y tercer puesto nos darían bastante más ventaja que si no bajáramos a un cuarto, por ejemplo. El cuarto puesto para ir a la fase sería muy malo, ¿no? Entonces, bueno, ya tenemos que ir pensando bueno, en sacar el mejor puesto posible, pues, para afrontar esa fase, ¿no? O Prone afronta esta fin de semana a final das finais. Así o cre Iago Rodríguez, que ve no encontro ante o Jumilla a derradeira posibilidade de aferrarse á salvación. De perder allí te pones, creo que están a 10 puntos, a 13, yo creo que sea una muy, muy difícil, aunque encima quedándonos los tres cocos de la liga todavía. Pero de ganar te pones a 7 puntos, ya son tres partidos y ellos vienen hasta últimamente, con el fichaje de Corvo, hicieron un gran fichaje, pero no están obteniendo resultados y sí que se pueden poner nerviosos si les ganamos allí. Sí, es un partido importante porque venimos una buena línea de estos partidos de puntuar y jugamos contra el rival que más próximo tenemos a la salvación. Yo creo que es la última de las últimas balas que tenemos para intentar permanecer un año más en primera y tenemos que ir allí e intentar ganar el partido y meterles el miedo en el cuerpo. Hicimos, yo creo, un buen partido en general, nos puso difícil con ese 0-2 y yo creo que después reaccionamos bien y conseguimos un punto que al final incluso pudo ser más y yo creo que sí que puntuar te da mucha, mucha moral para entrenar después por la semana. Somos un equipo que nos cuesta hacer goles, eso es obvio, somos, si no el que menos goles, de los que menos goles lleva de la categoría y cuando se te ponen dos goles abajo sí que, y más en la situación que estamos, más difícil, pero bueno, afortunadamente estuvimos acertados y conseguimos un punto. Sigue a polémica sobre a venda de accións do Club Deportivo Lugo. A voceira do Partido Popular na Deputación, Elena Candia, dixo esta mañá que analizarán rigurosamente todo o proceso, pero tamén dixo que non o xudicializarán a menos que atopen un delito flagrante. A mesa técnica que se celebrou na pasada semana non exenta de polémica, non sei se de irregularidades, niso estamos porque aínda non temos a acta desa comisión técnica e non estuvemos presentes porque non fomos convidados, pois a priori, como mínimo, deixa entrever unha imaxe da institución pois penosa e que non está á altura das circunstancias. Nin o fixemos no co Breogán, cando foi a venta das accións, nin en principio é a nosa intención facelo cas accións do Lugo, xudicializar a actividade e o proceso da venta, porque que duda cabe que a decisión de participar no Clube Deportivo Lugo, no caso do Breogán a decisión era ao revés, que era salirnos, foi unha decisión meditada e unha decisión pois que non foi nada fácil. Nun momento económico moi complexo, estábamos a falar de que se metera en cantidades moi importantes de diñeiro público. No caso da Diputación, 900.000 euros. O feito de que agora haxa persoas interesadas en recobrar ou comprar esas accións e que o diñeiro público volva a ser iso, diñeiro público, se poida destinar ás funcións que ten a Diputación, valorámolo inicialmente como positivo. E valorámolo como unha oportunidade de recuperar o que inicialmente todos dixemos á cidadanía de Lugo que era algo provisional. Isto foi todo por hoxe e agora deixámolos con Lugo a Debate. No programa de hoxe falaremos de como afectou e afecta a crise económica ao comercio lucense, así que non se o perdan. Boas noites. xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas. Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.